Ola, bo día a todas e a todos. Iniciamos a sesión extraordinaria de 18 de setembro. Abrimos sesión pública e comenzamos este pleno con un único punto da orde do día. Aprobación definitiva da modificación orzamentaria 56A/2025. Ten a palabra o concelleiro de Facenda. Ben, bo día. Hoxe aprobamos definitivamente unha modificación de crédito extraordinaria, tanto polo seu nome como, sobre todo, pola súa contía, porque hoxe se incorporan ao orzamento municipal 72 millóns de euros, dos cales máis de 65 millóns de euros son no ámbito do Concello e máis de 6 millóns de euros na xerencia municipal de urbanismo para realizar políticas públicas de interese para toda a cidadanía, para toda a cidade. Somos, pois, a cidade de España, hai que dicilo así, que incorporan un maior volume de recursos públicos, de aforros que temos no Concello de Vigo para adicalos a transformar a cidade, para adicalos a esa transformación da cidade que fai de Vigo que como a cidade máis visitada. Hoxe mesmo teñen na prensa que máis dun millón de pernoctacións nos hotéis desta cidade polo atractivo que ten a cidade, pero sobre todo hai que destacalo pola transformación constante que estamos facendo para as persoas que viven en Vigo, que traballan en Vigo, que son vigueses e viguesas nesta cidade. Por iso dedicamos máis de 72 millóns de euros a dedicar a resolver, a tratar de resolver unha das principais problemas que teñen as persoas, que é a vivenda, con un volumen de recursos dende a Xerencia Municipal de Urbanismo adicado a unha creación dunha empresa municipal de vivenda e adquisición de solo e adquisición de vivendas, pero ao lado da vivenda tamén as axudas extraordinarias para as familias, para que haxa cobertura suficiente para todas aquelas persoas que precisan de axuda pública, que precisan dunha axuda para chegar a fin de mes, para que os seus fillos e as súas fillas non teñan necesidades vitais. Ademais, tamén se cumpren as necesidades dos centros educativos da cidade, cos CEIs como Valle Inclán, Igrexa, Celso Emilio Ferreiro, Lope de Vega ou Mestres Goldar, mellorando, polo tanto, nese plan de mellora dos centros escolares, dos centros educativos que ten a cidade. E tamén, como non, mellorando as instalacións deportivas da cidade, porque o deporte é moito máis que unha actividade de lecer, é unha forma de vida, é unha forma de entender tamén a forma de conciliar, polo tanto, tamén de mellorar as condicións de vida de toda a cidade, con importantes achegas para o Complexo Deportivo da Madroa, para a piscina de Teis, para o pabillón de Teis, para o Complexo Deportivo das Travesas, para o pabillón do Coruxo, para o frontón cuberto, para Monte da Mina, Benbrive, Lavadores, o campo de fútbol da Bouza, de Monte de Mina, de San Andrés de Comesaña, da Guía, de Santa Mariña, de Carballal, de Candeán, de Meixoeiro e de Relfas en Sárdoma. Por lo tanto, cubrindo toda a cidade, cubrindo tamén o que non é o centro da cidade, atendendo tamén a todas as parroquias desta cidade. Por lo tanto, atendendo a esos máis de 100 km cadrados que temos no Concello de Vigo. Pero tamén, en cuarto lugar, para continuar coa política de humanizacións, para continuar nesa transformación constante da cidade con máis de 10 millóns de euros para asfaltados en toda a cidade, que nos permitirán asfaltar e renovar os firmes en todos os viais municipais, ou para mellorar as beirarrúas en Cesario Vázquez, ou para continuar o túnel na Porta do Sol, ou para transformar ese Parque Matías na zona de Travesía e da Rúa Aragón, ou tamén para, sí, adicar no antigo ambulatorio de Teis unha biblioteca nese barrio da cidade. Para continuar coa mellora dos parques infantís, para continuar tamén co aparcamento en Matamá e con outras tantas rúas nesta cidade. A Rúa Doutor Cadaval, a Rúa Pracer, a Rúa Progreso, a Rúa Mondariz, a Rúa Soutomayor, a Rúa Tomiño, a Ronda de Don Bosco, o acceso á Ermida da Guía, ou ben outras rúas como pode ser a Rúa Doutor Carracido ou continuar nesa mellora urbana na Rúa Rosalía de Castro coa Rúa Pontevedra e República Argentina. Tamén coa mellora nas parroquias e nos entornos dos atrios das igrexas de Coruxo, de San Paio
e de Candeán, coa mellora dos espacios verdes como na Praia do Vao ou como na Praia de Alcabre, e tamén coa transformación de instalacións municipais, con 1.400.000 euros para dedicar á reforma do auditorio municipal, para os baixos do auditorio municipal, para que sexa un lugar de encontro, para que sexa un lugar de exposicións, para que sexa un lugar para atender a cidadanía. Esa reforma do auditorio Mar de Vigo, tamén dos baixos da Rúa da Laxe, da Rúa El Duallen, da Rúa Carral e tamén do Mercado de Teis. Por tanto, transformando tamén instalacións municipais para dar máis e mellores servicios á cidadanía. Por lo tanto, son 72 millóns de euros que se incorporan ao orzamento municipal do ano 2025 e que continuarán no ano 2026 executando ese importante volume de remanentes para seguir transformando a cidade, para seguir facendo de Vigo a mellor cidade para vivir. Grazas. Dar as palabras aos grupos. Permítanme que lle dé os parabéns á concelleira Caride, que vai formar parte do grupo das aboas e non hai nada que produza máis felicidade. E agora sí, lle dou a palabra. O digo por experiencia propia. Ora sí lle dou a palabra ao voceiro do Bloque Nacionalista Galego. Sí, presidenta, pensei que iba a aproveitar o inciso para explicar a ausencia do alcalde na presidencia deste pleno ou para... Pois o alcalde vai chegar agora mesmo. Vostede sempre se adianta malamente. É que non son adiviño, non? Simplemente vexo que o alcalde Abel Caballero non está a presidir a sesión plenaria, non? En todo caso, presidenta, desde o BNG temos que lamentar que o talante sectario e xordo do seu goberno vai a converter este pleno, que polo momento ten o alcalde ausente, nunha cerimonia de negacionismo. Ao negacionismo do cambio climático, da violencia machista ou do brutal xenocidio en curso na Palestina que practica a dereita ultraespañolista, vostedes engaden unha nova forma que é, hai que recoñecelo claramente, moito menos perversa que as anteriores, pero que ten tamén efectos antisociais, o negacionismo orzamentario. A súa resposta diante de calquera proposta a respeito de como utilizar os recursos de todas as viguesas e vigueses sempre é a mesma, non. Dixeron non as 152 enmendas formuladas polo BNG na elaboración dos orzamentos municipais deste 2025, como levan facendo cada ano desde 2019. E con esta aprobación definitiva das modificacións orzamentarias volven dicir non a todas e cada unha das propostas que o BNG defendemos para incrementar en 37 millóns de euros adicionais para atender as necesidades reais da cidade. Fíxense que falamos de engadir, sen cuestionar o grosso da proposta do goberno. O seu rodete absolutista dixo, e hoxe vai insistir, non a medidas concretas para despregar unha verdadeira política municipal para atender o máis importante problema social que existe hoxe en Vigo, como é o acceso á vivenda. Din non a aumentar en 5 millóns de euros a dotación orzamentaria da empresa municipal de vivenda de Vigo. Din non a incrementar noutros 5 millóns de euros o seu minúsculo programa Vigo Aluga. Din non mesmo a dotar con 2,5 millóns de euros a oferta pública de compra de vivendas baleiras. Pero non acaban aí os seus permanentes non. O goberno de Abel Caballero di non a dedicar 1,5 millóns de euros a un programa municipal de alternativas habitacionais, a engadir 1,2 millóns de euros máis para axudas de emerxencia e contra os desafiuzamentos e a elevar noutro 1,8 millóns de euros o plan municipal de emprego. E o seu negacionismo prosegue. Di non a despregar o plan cidade que propoñemos o BNG para despregar un amplo programa de investimentos en infraestructuras e dotacións no conxunto dos barrios con 15 millóns de euros. Néganse a corrixir o estado lamentable e desastroso das instalacións deportivas vetando a nosa proposta dun programa de mellora con 5 millóns de euros. E din non a dedicar 300.000 euros para que o seu prometido plan integral de abolición da prostitución pase do papel aos feitos. Non a actuar diante da situación de emerxencia lingüística que se vive na cidade cun plan de fomento do uso do galego dotado con 150.000 euros. Non tamén a un plan de recuperación do patrimonio industrial, arqueolóxico e inmaterial con medio millón de euros. E agora, a todos eses non nesta sesión plenaria queren engadir pola veciñanza dese barrio como son a mellora dos parques da Rioxa da Guía, a mellora da Paría da Punta ou o acondicionamento do auditorio de Teis. Dígannos, señores e señoras do Partido Socialista, e sobre todo, díganlle á cidadanía exactamente en que discrepan de todas e cada unha das medidas que o BNG ven de enumerar.
Coa súa xordeira autoritaria é claro que non cansan de dicirlle non á cidade, de dicir non a todo o que se saia do seu guión de propaganda, de parque temático e de moreas de anuncios que acaban sempre en promesas incumpridas. Mais miren, o BNG vamos seguir a defender que os orzamentos do Concello son da cidade e non só do seu goberno. Que os inmensos recursos cos que conta esta administración municipal deben servir para atender de verdade as necesidades das viguesas e dos vigueses en todos os barrios e parroquias. Vostedes, co seu particular negacionismo orzamentario, gañarán esta votación. Pero o que propoñemos o BNG é que a cidade poida gañar futuro, desde o compromiso en construirmos un novo Vigo entre todas e para todos, para avanzarmos con medidas concretas, con recursos reais, con política de verdade, para avanzarmos cara a unha cidade moito máis habitável e verde, igualitaria e socialmente xusta, que volva a ser o pulmón industrial e productivo de Galiza, que se convirta de novo na vanguarda na creación cultural e, sobre todo, que asuma o seu papel como mellor cidade galega, exercendo de motor de todo un país. Un Vigo verdadeiramente en grande frente ás estreiteces do seu enviguismo e da política do aquí mando yo do ausente emperador Espido. Mais nada. Ten a palabra o BNG. Ai, perdón, o Grupo Popular. Gracias, presidenta. Buenos días a todas y a todos. Hoy llegamos al trámite de aprobación definitiva de esta modificación presupuestaria de más de 65 millones de euros y lo hacemos con una constatación muy clara. El Gobierno municipal no ha aceptado ni una sola aportación externa, ni una, ni del Partido Popular, ni de otras fuerzas políticas, ni de las entidades sociales de la ciudad. Ustedes han decidido cerrar el presupuesto a cal y canto y seguir adelante con el mismo documento que trajeron aquí hace unas semanas, sin modificar ni una sola coma, sin incorporar ni una medida social, ni una propuesta para ayudar a las familias, a los mayores o a los jóvenes de Vigo. Y eso no es una modificación presupuestaria, eso es una renuncia a gobernar para todos. ¿Qué se aprueba aquí hoy exactamente? Pues lo mismo que se trajo en agosto, 10 millones para un plan de asfaltado, no de humanización, de asfaltado sin planificación conocida, 2,9 millones para iluminar el túnel de Beiramar, 2,6 millones para reforzar la Plaza del Rey, 2,3 millones para las rampas de acceso a Matías y 2,5 millones para reequilibrar económicamente las concesiones deportivas de Florida, Barreiro y Navia. Todo ello mientras el capítulo de inversión en servicios sociales sigue en blanco. Mientras no hay ni un euro para salud mental, ni para la conciliación familiar, ni para la pobreza energética. Y mientras seguimos viendo listas de espera en el SAF, colegios sin mantenimientos, vivienda pública sin ejecutar y asociaciones vecinales que no llegan a final de mes al borde del cierre. ¿Y saben lo peor? Lo peor es que todo esto se aprueba cuando ya sabemos cómo funciona su modelo de gestión, porque tenemos sobre la mesa el informe de ejecución presupuestaria del mes de junio y, desde luego, es demoledor. Solo han ejecutado el 30% del presupuesto y apenas un 6% de los fondos de inversión real. Eso significa que ustedes ni siquiera están gastando lo que ya tienen aprobado y aún así se lanzan a ampliar el presupuesto con nuevos proyectos, con más cemento, con más obra propagandística, pero ni una palabra sobre cuándo se ejecutarán. Vuelven a prometer, a anunciar, a sacar la foto, pero no vuelven a hacer lo de siempre, vuelven a no cumplir.
Desde el Grupo Popular no solo hemos criticado esta política, hemos hecho 19 enmiendas por un valor de 19 millones de euros para reforzar los servicios sociales, para mejorar la conciliación de las familias, para impulsar programas municipales de salud mental, para apoyar el emprendimiento juvenil y el emprendimiento femenino, para mantener nuestros colegios públicos y para llevar el deporte de base a todos los barrios. Todo eso lo trajimos por escrito, con partidas claras, justificadas, realistas, y todo fue rechazado sin debate, no por falta de fondos, no por falta de tiempo, simplemente porque vienen de la oposición. Y ese rechazo a cada una de nuestras 19 enmiendas evidencian lo que ustedes piensan, que no consideran prioritario reforzar los servicios sociales, apoyar a las familias o garantizar una vivienda digna para la juventud viguesa. Señor alcalde, Vigo no puede seguir así. No podemos tener una ciudad que presume de superávit y ejecuta solo un tercio de su presupuesto. No podemos tener una ciudad que destina millones a obras y se olvida de las personas. Hoy ustedes aprueban definitivamente un presupuesto que ignora a las personas, que desprecia las aportaciones de la oposición y que confirma que su modelo está agotado. Nosotros, desde el Partido Popular, seguiremos diciendo que hay otra forma de hacer las cosas, con más servicios, más escucha y más compromiso con las personas. Nada más y muchas gracias. Turno Grupo Socialista, señor López Font. Gracias, alcalde. Buenos días a todas y a todos. Bueno, estamos ante una propuesta de 72 millones de euros para mejorar la ciudad. Parece que esto es una cuestión menor para ustedes. Y en relación con la aprobación inicial, bueno, nada nuevo. Una lección magistral del concejal y también profesor Aneiros, y el mismo discurso de la oposición. Bueno, el mismo discurso no, porque empieza a ser cada vez peor. Por parte del BNG se hace otro ejercicio de prepotencia y la verdad es que yo pensé que Vox estaba más cerca del PP, pero escuchándole a usted ya veo ciertas similitudes y no sé si está en un afán de superar esa proximidad a Vox. Dice dentro de la prepotencia que en qué discrepamos. No, si quien discrepan con el BNG son los vigueses, que le dan el 10%. Mire, para hacer todo ese programa electoral que usted trae y que pomposamente nos cuenta aquí, hay que obtener el 65% de los votos. Por lo tanto, esta es la realidad. Y la realidad es que quien gobierna, y parece mentira que el Partido Popular hable de servicios sociales, hable de que nos ejecuta, pero ¿sabe a qué fecha estamos, señora Sánchez? ¿Sabe a qué fecha estamos de año como para hablar de ejecución? Porque de todo lo que habla usted, ¿esto qué es? Lo que va a hacer la Xunta en relación con Vigo. ¿Sí? Dice otra forma de gobernar. Pues será la forma de gobernar y de ayudar que tiene ciertamente la Xunta a esta ciudad. Por lo tanto, estamos en lo mismo, no se enteran ciertamente de lo que ocurre en la ciudad de Vigo. Porque miren, venía yo pensando para aquí en una reflexión de qué está pasando hoy en Vigo. Y lo que está pasando hoy en Vigo es que hay, a fecha de hoy, porque va a continuar, hay un legado de Abel Caballero que tiene dos vertientes. Las obras pueden gustar más o menos. Al señor Pérez Iglesias no le gusta el halo, a ustedes no sé si les gusta la Puerta del Sol, pero luego hay otro concepto que ha adquirido esta ciudad y que es el concepto de la autoestima, que es el concepto del orgullo de ser vigueses. Y eso, vosotros, ustedes, perdón, son los convidados a esta fiesta, los amargados de siempre, a un sitio y a otro. Yo aprendí mucho de Abel Caballero y cuando hablamos de determinadas cosas, él lo simplificaba en la campana de Gauss. Luego échenle una ojeada. Entonces, la campana de Gauss es que la mayoría de los valores se agrupan en una parte central. Y ahí estamos los vigueses orgullosos del hoy, de lo que se hace. Y luego vienen las colas residuales, marginales, a derecha y a izquierda. Bueno, ya no sé si es a derecha y a izquierda, no lo sé, pero ciertamente es donde están ustedes. Y por lo tanto, el Vigo de hoy continúa, los vigueses de hoy continuamos unidos y efectivamente hay una evidencia que ustedes niegan y es
la proyección que hoy tiene la ciudad. Y también hay una evidencia que es cierta, y es que hay un comportamiento electoral diferente a cuando hay elecciones municipales, a cuando hay otras elecciones. Pero claro, ¿cómo les van a votar a ustedes y cómo van a incrementar porcentaje de votación negando a la vivienda, negando a las humanizaciones? Intenta ridiculizar la señora Sánchez el tema de las humanizaciones y el tema de la renovación de los firmes. Pero de verdad, señora Sánchez, usted sale a la calle porque lo primero que ocurre al salir de este edificio es otra obra más del Vigo Vertical, que es una auténtica enseña de esta ciudad, que nos crea dificultades para salir, que nos crea dificultades para movernos en el coche. Es cierto, pero negar la evidencia de lo que se está ejecutando hoy en Vigo con el presupuesto ordinario y venir, que esa es la reflexión que hacía cuando llegaba, a que ustedes digan que no a 72 millones que se van a ejecutar en su plazo. No, no gesticule, señora Sánchez. Es lo que están diciendo ustedes. El concejal de Hacienda ha relatado, ya no me da tiempo, una a una las cuestiones, a deportes, a tema social, que se olvidó, señora Sánchez, a humanizaciones, a los colegios. Decía el otro día el consejero en el Parlamento que dedican 300 millones a la educación en Vigo. Pues se los debe de quedar él. Se los debe de quedar él. Porque aquí no los vemos, salvo que agrupe el tema de salarios, que vergüenza debería de darle. En suma, otro día histórico más para Vigo y, desde luego, se lo tienen que hacer ver. Gracias. Muchas gracias, señor concelleiro. Turno final, concelleiro de Facenda. Lémbrese, 3 minutos. Coinciden o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Popular en dúas cousas. Que colleron a carpeta equivocada. Colleron a carpeta do pleno anterior, porque relatan cuestións que xa discutimos nun pleno anterior, pero coinciden tamén noutra cousa que é peor. É que os dous confunden escoitar con dar necesariamente a razón. Nos escoitamos a cidade e a cidade nos escoita a nós. Aí están os resultados que relataba o portavoz do Grupo Socialista. Un 65% dos vigueses apoiou este proxecto. E máis dun 65% dos vigueses apoia o que estamos a facer. A traslación deses 72 millóns de euros para a cidade. Pero miren, eu teño que decir algo máis á señora Sánchez. En primeiro lugar, darlle as gracias por relatar esa relación de inversións que vamos a facer, sí, 10 millóns de euros para humanizar, sí a transformar o Parque Batías, sí a mellorar as zonas verdes, sí a mellorar os colexios da cidade, sí, claro que sí, asumindo competencias que tamén incluso ata non son nosas, pero tamén porque lle pon deberes a Xunta de Galicia que é a que ten competencias en saúde, en vivenda, en educación e en emprego. Por lo tanto, o que vostedes demandan é o que non fai a Xunta de Galicia en Vigo. Gracias, señora Sánchez, pero recorde yo tamén o presidente Rueda, o que non fai a Xunta de Galicia, o que non fai o Partido Popular nesta cidade. E o do Bloque, bueno, xa é sintomático, xa despois desas palabras grosas, de xordeira autoritaria, de negacionismo, dese lenguaxe de novo trampista, de Trump, dese lenguaxe trampista, o Bloque tamén rescata a carpeta do pleno anterior e fala das súas alegacións, das súas propostas, pero mire, é que xa estamos noutro punto. Estamos noutro punto, pero eu o que quero facer é unha reflexión. Nos, a diferencia de outros gobernos desta cidade, gobernamos para toda a cidade, para todos os rincóns da cidade, incluso para aquel barrio que presenta alegacións a esta modificación orzamentaria, non tanto por negar unha modificación orzamentaria, sino por poñer paus na roda a esta modificación orzamentaria. Pero eu me pregunto se a creación dunha empresa pública de vivenda e a compra de vivendas non é tamén para Teis. Me pregunto tamén se a mellora dos viais non é tamén para Teis. Me pregunto tamén se a mellora dos parques infantís que vai nesta modificación orzamentaria e dos parques verdes non é tamén para Teis. Pero me pregunto sobre todo se Teis non está de acordo con que fagamos unha piscina extraordinaria en Teis ou unha biblioteca extraordinaria en Teis ou para que cambiemos a cuberta do pabellón de Teis. Me pregunto se eso non é atender a ese barrio da cidade. Por tanto, atendemos un barrio significativo da cidade, pero tamén atendemos o resto da cidade con estos 72 millóns de euros extraordinarios que achegamos ao orzamento municipal de 2025 e que continuarán nesa planificación plurianual que non lle gusta a ningún dos partidos da oposición que facemos neste goberno e que fai que Vigo se siga transformando e que fai que Vigo siga sendo a mellor cidade para vivir. Gracias.
Moitas gracias, señor concelleiro. Rematado o debate, procedemos á votación. Punto único de orden do día. Aprobación. Aprobación definitiva da modificación orzamentaria 56. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobada por 18 votos a favor, 3 en contra e 3 abstencións. Non habendo máis puntos do orden do día, moitas gracias, señoras concelleiros e concelleiras. Se levanta a sesión.